Achicando auga, así estaban esta mañá neste taller mecánico da zona do Porto de Betanzos, logo dos anegamentos da tarde pasada polas enchentes dos ríos Mendo e Mandeo. Nun gimnasio próximo ao taller, hoxe xa nin abriron. Outra zona afectada é a da Ribeira. Agora teñen a vista posta na preamar de hoxe, que será ás 4 da tarde. Sube el agua, la marea, y entonces nos anega el taller y no podemos trabajar. Tenemos que estar baldeando seguido el agua y es imposible trabajar. Un gimnasio que creo que tuvieron que cerrar porque era imposible trabajar en él. Dar clases ni nada, no pudieron, tuvieron que parar la actividad. Boas tardes, xoves 6 de novembro, benvidos ao Galicia Noticias. Nas últimas horas houve un accidente mortal de tráfico en Silleda. Unha muller de 83 anos perdeu a vida ao saír da vía e bater co seu vehículo contra a escaleira da igrexa de Negreiros. Investíganse as causas do accidente, pero todo apunta a que unha indisposición puido provocar o sinistro, porque outra explicación non lla topan. É de supoñer que ela vexara por aí, ao mellor con bastante velocidade, ou lle pasou algo, porque para seguir de frente sin frenar nin nada, porque aquí parece ser que non hai frenada, non hai nadie, nin había outro coche, nin había nada na carretera. A persoa pudo ter unha indisposición porque viña dunha reta moi larga, sin peligro ningún, e polo que sea seguiu reta nunha curva que é xusta antes da iglesia, seguiu reto e impactou contra os muros da iglesia. Un incendio registrado nun piso do centro de Santiago obrigou a mobilizar os bombeiros da capital galega e tamén os do concello próximo de Brión. O lume prendeu nun sofá e enseguida fixo saltar as alarmas. No Parque Compostelán só había 4 efectivos, polo que pediron a colaboración do GES de Brión para poder afrontar a emerxencia. Tamén interviñeron as policías nacional e a local, aínda que finalmente ninguén quedou ferido. Recibimos unha alerta do 112 solicitando a nosa colaboración para un incendio urbano en Santiago. Saliron 3 membros do GES para o punto con 2 vehículos e a nosa chegada o incendio xa estaba controlada. Atención á seguinte historia, que podría tratarse da trama dunha película de terror, pero o certo é que está a acontecer aquí mesmo, nun cemiterio de Ribadumia. Unha familia denuncia que na tumba en que estaban soterrados os seus seres queridos, en concreto os seus avós, agora hai outra persoa, e todos, según eles, sen previo aviso. Chegaron ao Camposanto para poñer unhas flores e cal foi a súa sorpresa cando atoparon outro nome na lápida. Reclaman explicacións, pero polo de agora ninguén lles aclara que pasou. Eu chego aquí o viernes por la tarde a deixarlle unhas flores a meus abuelos e me encontro con isto de que meus abuelos, o nicho de meus abuelos, está ocupado por un chico. Nós, ademais, o que queremos é quen foi o responsable desto, quen dou este permiso, e queremos saber onde están as cenizas de meus abuelos e a lápida. As queimas de restos agrícolas e de restos forestais volven estar permitidas a partir de mañá venres. Medio Rural volve a autorizalas agora que o Meteoroloxía o permite. Os particulares deben comunicar as queimas agrícolas polo menos con 2 días de antelación. Pode facerse na web da Consellería ou no teléfono 012. No caso de restos forestais se precisa unha autorización específica. Hoxe tamén falaremos con expertos no tema para realizar estas queimas coa maior seguridade posible. Moi importante. Primeiro, evidentemente, cumplir cas épocas na que está permitido. Segundo, non queimar máis alá de restos vexetais. Non se poden queimar mobles con barnices e demais. Non utilizar acelerantes e facelo nun sitio que este alonxado de fontes combustibles e, suficientemente desbrozado ao redor para que non poida iniciarse un incendio, aínda que sea, sin intención. A chuvia axudou na extinción do incendio forestal de Cervo que onte obrigou a desaloxar 48 veciños dos lugares de Río Cobo e Pedrosa. Arderon 20 hectáreas de monte raso e eucalipto. O lume cercou a urbanización de Río Cobo e queimou parte do teito dun edificio. A pasada madrugada, Medio Rural deuno por controlado e agora estanse facendo labores de control do perímetro. Prevese que hoxe quede extinguido.
Unha muller de 83 anos perdeu a vida en Silleda ao saír da vía e bater co seu vehículo contra a escaleira da igrexa de Negreiros. Investíganse as causas do accidente, pero todo apunta a que unha indisposición puido provocar este sinistro. Eran as 6:30 da tarde cando un particular alertaba ao 112 do accidente. Un vehículo batera contra a escaleira da igrexa de Negreiros despois de saír da vía. No seu interior viaxaba soa unha muller de 83 anos. E parece ser que a persona que chamou xa comunicou no primeiro momento que a persona que estaba dentro que debía estar morta. O sea, daba esa sensación, vamos. Entonces, claro, o sea, ou falleceu co golpe, que tampouco debeu ser tan grandísimo o golpe aí, por tal, ou algo pasou, claro. Cando os servizos de emerxencias chegaron, só puideron certificar a morte da condutora. O seu corpo quedara atrapado no interior do vehículo e os bombeiros de Silleda tiveron que liberala. A consecuencia do impacto frontal, a porta quedou deformada e houve que proceder con ferramentas hidráulicas á escarcelación da vítima. A vítima era veciña de Breixa, unha parroquia situada a moi pouca distancia do lugar do sinistro. Viaxaba en dirección Silleda e, por motivos que se investigan, perdeu o control do vehículo nesta curva. Se especula con que a persoa pudo ter unha indisposición porque viña dunha reta moi larga, sin peligro ningún, e polo que sea seguiu reta nunha curva que é xusta antes da iglesia. Que aquí parece ser que non hai frenada, non hai nadie, nin había outro coche, nin había nada na carretera, entonces, pues, non se sabe. É posible que se despistara ao dar a curva ou, non sei, nese momento debía estar chovendo tamén algo. Mentre se esclarecen as causas exactas do accidente, os veciños lamentan a perda da muller, moi coñecida e querida nesta parroquia de Silleda. Lembrarán o caso do turista de 63 anos que caeu pola fervenza de auga caída en Pantón, na provincia de Lugo. Pois ben, 2 semanas despois do suceso, o home continúa na UCI do Hospital Universitario de Lugo. Caera accidentalmente dende o alto da fervenza e o seu rescate fora moi complexo para os equipos de emerxencias que tiveron que sacalo polo río nun barco turístico. Máis dun quilo de marihuana e preto de 400 gramos de haxís son as sustancias que descubriu a Garda Civil á venda nunha tenda de produtos agrícolas de Caldas de Reis. Os estupefacientes estaban expostos ao público nunha vitrina do comercio. O dono do local está investigado como presunto autor dun delito contra a saúde pública. De seguida vemos todos os detalles deste operativo aquí no Galicia Noticias. O presunto autor do crime da maleta de Vigo, alcumado o Chioleiro, volveu ser examinado polos forenses do Imelga, mentres cumpre prisión provisional. As probas pediunas o seu abogado co obxectivo de comprobar se é imputable ou non. A defensa do investigado alega que hai 35 anos obtivo un eximente pola morte da súa avoa porque quedara probado que sufría unha alteración psíquica, un argumento que agora pretenden recuperar. Con todo, o xulgado de violencia sobre a muller de Vigo xa pedira un informe semellante o ano pasado. En el quedou acreditado que o Chioleiro era imputable e podía ser xulgado como suposto autor da morte da súa parella nunha pensión viguesa. 3 anos despois do tiroteo de Maceda, en que quedara ferido de gravidade un mozo de 32 anos en novembro de 2022, o vindeiro día 19 será xulgado o acusado de realizar os 3 tiros. A Audiencia Provincial de Ourense xulgará ao home de 40 anos, acusado de asasinato en grado de tentativa e tenza ilícita de armas. A Fiscalía pide para él 8 anos e 3 meses de cadea e a acusación particular eleva a pena ata os 13 anos. Os feitos ocorreron o 2 de novembro de 2022. Segundo o escrito da Fiscalía, contra as 9:30 da noite, David Rodríguez, a vítima, abriulle a Jesús, o acusado, a porta da súa casa, situada na rúa Cardenal Quiroga de Maceda. Segundo declarar a vítima, Jesús, de 40 anos, acudira ao seu domicilio para pagarlle unha débeda de 2.000 euros pola venda de 2 coches. Os dous coñecíanse e convidouno a entrar, cando tras unha pequena conversa o acusado sacou un arma de fogo e David, que tiña 32 anos daquela, comezou a escapar pola casa. Pero non conseguiu fuxir. Jesús efectuou 6 disparos e feriuno 3 veces en diferentes partes do corpo. Un tiro deulle na meixela dereita, outro no antebrazo e a terceira bala causoulle feridas de gravidade no abdome. Segundo o escrito da Fiscalía,
Morrería de non ter recibido unha rapidísima asistencia médica. David saiu para pedir axuda porque estaba a perder moito sangue, socorreu nunha veciña e axiña foi atendido polo equipo sanitario e foi trasladado dunha ambulancia ao Hospital de Ourense. Así falaba a veciña que lle axudou despois do suceso. Errando polas escaleiras e abrín, e xo vin todo ensangrentado, meteuse dentro da casa e detrás viña outro chico, parecía un chico. Pero mentres, o autor dos tiros fuxira da vivenda. As forzas de seguridade comezaron entón a busca de Jesús, que rematou 2 meses despois coa súa detención en xaneiro de 2023. Estivo en prisión provisional comunicada, pero despois foi posto en liberdade á espera do xuízo. Co vindeiro día 19 chegará polo seu pé a Audiencia Provincial de Ourense para ser xulgado. Está acusado dos delitos de homicidio en grao de tentativa e tenza ilícita de armas porque non tiña licenza. A Fiscalía pide polos 2 delitos unha pena de 8 anos e 3 meses de cárcere. Ademais, pide que se lle impoña unha orde de afastamento da vítima de 500 metros e a prohibición de comunicarse con el durante 10 anos. A acusación particular eleva a pena ata os 13 anos e 3 meses de cadea. E pola súa banda, o abogado da defensa solicita a libre absolución do acusado. Tras a vista, o xurado profesional da Audiencia Provincial de Ourense será o que decida sobre a súa culpabilidade ou inocencia e ditará a sentenza. 2 semanas despois do atraco a unha sucursal bancaria do Concello de Cervantes, en Lugo, nada se sabe do ladrón. Descoñécese se o home actuou só ou se tivo axuda. Crese que fuxiu pola 6 en dirección Madrid. Non se atoparon restos orgánicos na oficina e tampouco ofreceron novos datos as imaxes das cámaras de videovixilancia. O home, pola descripción da empregada da entidade, ia con perruca e luvas. Asaltou a muller na hora de apertura da oficina. Ameazándoa cunha pistola, obrigouna a abrir a caixa forte e levou un botín de máis de 60.000 euros. Desesperado chamamento que circula polas redes sociais dunha veciña de Cambados que pide colaboración para atopar uns cartos que perdeu antonte á tarde. Na mensaxe, a muller explica que extraviou 450 euros xunto a unha asesoría fronte ao aparcadoiro dun supermercado da vila. Postos en contacto con ela, contounos que retirar os cartos nun caixeiro, foi facer un pago, logo a asesoría e despois a recoller un dos seus fillos á clase. Ali decatouse de que lle faltaban. Suplica que se alguén atopou os cartos e os devolva porque é o que tiña para pasar o mes cos seus 2 fillos pequenos. Investigan un grow shop de Caldas, unha tenda onde se venden produtos relacionados co cannabis pola suposta venda de droga. No local había marihuana e haxixa á vista e á venda, pero o propietario defende a legalidade desa mercadoría. A clave está na composición. Vende cannabis á vista está, como tamén estaban os envases que requisou a Garda Civil. Máis dun quilo de cogollos de marihuana e case 300 gramos de hachís nun cento de botes precintados expostos en 3 vitrinas para a súa venda. Cada un vale entre 10 e 20 euros dependendo do tamaño. A clave está na composición deses cogollos, CBD como indica o propio envase ou THC, e a diferencia non é menor. O THC é o componente do cannabis que provoca estado de euforia, os colocóns, polo tanto unha droga, un químico que non é legal. O CBD sí, ten efectos terapéuticos e de feito o sospeitoso de vender droga defende que os seus produtos teñen como fin a aromaterapia, unha forma de medicina alternativa para reducir o estrés. O resultado das analíticas prevese determinante. De momento, a tenda onde tamén vende produtos agrícolas segue funcionando con normalidade, pero sen marihuana nin haxís por prudencia. Vivimos de sobresalto en sobresalto e eu teño moito medo porque non é a primeira vez que se nos meten na casa. Da outra vez que pasou, metéronsenos no jardín, desfixéronnos todo. Boas novas para os usuarios da 54 entre Lugo e Guntín porque comezaron as esperadas obras para cambiar os valos de protección. Estes traballos permitirán subir a velocidade máxima a 120 km por hora. En moitos treitos está limitada a 100 e era unha bella demanda dos condutores que se elevara ese límite na autovía. Os cambios das biondas son un requisito necesario para mellorar a visibilidade ante unha freada de emerxencia e que se poida circular a 120 por hora nos 11 kilómetros que bordean Guntín. Un incendio nun piso do centro de Santiago obrigou a mobilizar os bombeiros de Brión. Na capital galega este mércores había 3 bombeiros e un mando, por iso tiveron que sumarse, Demetrio, efectivos de outro concello.
Sí, algo que ven repetíndose nos últimos días, que os bombeiros de Santiago pidan reforzos aos bombeiros de Brión ante a falta de efectivos, é o que veñen denunciando os bombeiros da capital de Galicia. O incendio iniciábase nunha candea que prendeu nun sofá. Afortunadamente foi de pouca intensidade, polo que puido ser sofocado con rapidez e non foi necesaria a intervención dese reforzo que se desplazou ata Santiago de Brión. Mañá está convocada unha xuntanza por parte do Concello con representantes dos bombeiros de Santiago para intentar solucionar un problema que xa arrastran dende hai tempo. No GES de Brión hai hoxe 3 bombeiros de servizo, o mesmo número que había onte á tarde cando recibiron o aviso de que tiñan que desplazarse a Santiago a dar apoio aos bombeiros da capital galega. Recibimos unha alerta do 112 solicitando a nosa colaboración para un incendio urbano en Santiago. Saliron 3 membros do GES para o punto con 2 vehículos. Ante unha emergencia non temos fronteiras, por dicirlo de unha forma. Non é o común, pero si sempre que nos temos unha outra intervención, en outro tal, damos o noso apoio. Os reforzos dos bombeiros de Brión en Santiago adoitan ser por incendios forestais ou emerxencias graves, pero nos últimos tempos o seu apoio foi requerido noutras situacións. Piden a nosa axuda porque non están cumplindo os mínimos do parque, nos indican. No último mes fomos un total de 3 veces. Unha foi un incendio do tren na estación, que fomos xunto co GES de Padrón, e foi solicitarnos para outro incendio urbano no que tampouco chegamos a actuar, e a salida de ayer. A saída de onte foi debida a un incendio no primeiro andar deste edificio ubicado no centro de Santiago con 9 vivendas e baixos comerciais. Vi policía, local nacional y 3 camiones de bomberos, que fue bastante llamativo que 3 camiones de bomberos estuvieran. Lo que sí es cierto es que vi a los bomberos que o ya había finalizado el trabajo o no había ningún riesgo. Pese á alarma inicial, os danos foron mínimos. O lume prendera nunha cadeira e quedou sufocado en poucos minutos. Si a nosa chegada, o incendio xa estaba controlada e non foi necesaria a intervención. Os propios bombeiros nos indican que xa está controlado. Desde hai 10 días, os bombeiros de Santiago decidiron non facer horas extras para cubrir vacantes debido aos pagos pendentes por este concepto. O Concello agarda que a situación se arranxe tras a xuntanza que manterán mañá cos traballadores. Hai unha reunión onde nós xa dixemos que temos vontade, non só vontade nesa axilización do pagamento das horas extraordinarias que se deben, senón vontade de chegar a acordos sobre o resto das demandas que faen os bombeiros e a policía local. Teño, desde logo, confianza en que esas conversas, esas negociacións vayan por bo camiño. Hoxe hai 5 bombeiros de servizo en Santiago. Veciños de Cospeito piden medidas para reducir a elevada sinistralidade nun perigoso cruzamento de estradas na parroquia de Roás. Nese punto 2 persoas resultaron feridas nun novo accidente que ademais é o segundo en 15 días. A piques de sentar á mesa para o xantar, os veciños desta casa de Cospeito víanse sobresaltados polo estrondo dun forte golpe. Souberon que era un novo accidente de tráfico. E de repente sinto un golpe tremendo. E salgo afora e digo, ala, un accidente, como sempre, porque fai cousa de 15 ou 20 días, houbo outro dunhas veciños de aquí. E entonces eu cada vez que sinto un golpe salgo afora. Dous rapaciños, isto eran marroquís. E despois outros 3 eran africanos. E, que houve aquí un despliegue porque pensaron que un señor marroquí estaba atrapado no coche, pensaron que non o daban quitado, en isto que, viñeron os bombeiros, pero ao final non fixo falta. Residen fronte á perigosa encrucillada da estrada Lugo 113 en Roás, onde bateron frontolateralmente 2 vehículos. Viven con medo polos constantes sinistros. Vivimos de sobresalto en sobresalto e eu teño moito medo porque non é a primeira vez que se nos meten na casa. Da outra vez que pasou, metéronsenos no jardín, desfixéronnos todo. Nun dos coches viaxaba un matrimonio de mediana idade, ambos resultaron feridos e foron trasladados en ambulancia ao Hospital Lucus Augusti. E o segundo accidente en 15 días nun vial que une Castro Ribeiras de Lea con Abadín, nun treito recto con moitas interseccións e cambios de rasante. Detrás dos sinistros hai varios factores como exceso de velocidade e non respeta a sinalización. Que os que veñen do lado do movimento teñen que facer 2 estos e non fan máis que un. E métense á carretera, entre que se despistan un pouco e que se meten á carretera e que lles ven outro e os leva por diante. Aí hai moitos sitios de onde salir e hai que cruzala rápido, salir rápido do stop, porque se aparecen os coches do lado de Castro, aparecen enseguidita encima.
Eu creo que son despistes, aquí nesta zona sempre hai moitos cruces, moitos desvíos, tráfico hai moito, a velocidade, pois, a maior parte das veces é bastante exagerada, moi desproporcionada, porque hai moitos vehículos agrícolas que van á súa velocidade. Os veciños piden medidas para rebaixar a alta siniestralidade. No pasado mes de febreiro, no mesmo lugar, batían 2 coches e os turismos invadían o xardín desta vivenda, tamén co resultado de 2 hospitalizados. Imaginen que van poñerlles flores aos seus seres queridos ao Campo Santo e que no seu nicho está a lápida doutra persoa. É real e pasoulle a unha familia de Ribadumia. Son os familiares de Manuela Padín e Ramón Martínez. Os seus restos repousaban desde hai anos neste cemiterio de Ribadumia nun nicho familiar. O pasado venres, coincidindo con defuntos, cando foron poñerlles flores, atoparon o que nunca poderían imaginar. Outra lápida e outro morto ocupaban o seu lugar. Non saben nin sequera se os restos dos seus aínda están aí. A nova lápida ten data de marzo. Que o viernes por la tarde a deixarlle unhas flores a meus abuelos e me encontro con isto, de que meus abuelos, o nicho de meus abuelos, está ocupado por un chico. Entonces foi cando salín a chamar a meu primo e viñemos e claro, el quedou igual que eu, el tampouco sabía nada. E fomos á Guardia Civil a poñer unha denuncia. E que vos din na Guardia Civil? Na Guardia Civil dixéronos que, bueno, que era un delito, que hai que pedir permiso. Que pensas que quen está ao cargo, pois é o cura. E o cura me dixo que el que non tiña nada, que lle habían dado todo por feito, de que el chegou para oficiar o entierro e que había que enterralo aí. Como yo deron feito, pois aí chegou, oficiou e punto. A piques de cumprirse unha semana e sen poder creer o que está pasando, piden que se resolva o caso axiña. Vamos que culpables, no. O siguiente, porque isto é unha profanación de tumba. Entonces queremos onde están os nosos abuelos, onde están as lápidas e quen dou consentimento para todo isto. Nada que ver con esta familia, ni siquiera os conocemos. Eles bastante desgracia teñen que lle morreu un fillo xoven, pero nós queremos saber que pasou cos nosos. É unha cousa que, por moitas voltas que lle des, non che colle na cabeza que se poidan facer estas cousas. A espera de que a investigación dea un pouco de luz ao sucedido, este equipo da Galega consultou co Concello de Ribadumia, quen alegou que, ao tratarse dun cemiterio parroquial e non municipal, non teñen nin competencias nin responsabilidades. Un mero de 54 kilos, un exemplar tan inusual é o que poden degustar este xoves os clientes dun restaurante da Coruña. Chegou á lonxa, pero xa non foi nin a subasta ao ser vendido directamente. Capturouse a unhas 25 millas das nosas costas a 700 metros de profundidade. Dá, como poden imaginar, para unhas cantas racións, así que vai ser preparado de distintas formas. O cogote vaise facer dunha maneira, vamos facer os lomos, nunha plato de degustación que vai facer José con 3 preparacións diferentes, sacaremos as ventrescas, que as ventrescas tamén se vendrán aparte, e pois co espiñazo todo, ca cola todo, con eso todo, pois faremos un consomé, unha sopiña para facer unha sopiña de verduras co espiñazo do mero. Tras varios meses prohibidas, Medio Rural volve a autorizar as queimas agrícolas. A solicitude pode efectuarse a través da web da Consellería ou chamando o 012. Laura Álvarez. Sí, esas queimas poderán efectuarse a partir de mañá, 7 de novembro, sempre que se tivera notificado con 2 días de antelación. Os servizos de emerxencia lembran, iso sí, que é importante extremar a precaución nestas tarefas, non utilizar acelerantes, acotar a zona e non dubidar en chamar os bombeiros no caso de ter algún problema. Lembran, ademais, que tanto as comunicacións como as autorizacións deixan de ter validez nos días que hai vento e altas temperaturas. Imaxes como esta volverán ser frecuentes en Galicia a partir de mañá. Despois de máis de 5 meses prohibidas, Medio Rural volve permitir as queimas agrícolas. Eu teño un depósito de hormigón, eu queimo as follas, todo que corto por aí dos árboles e todo eso, queimo eso, pero con permiso.
Ninguén está libre dun susto, por iso, dende os servizos de emerxencias lembran algunhas recomendacións para estas tarefas. Non queimar máis alá de restos vexetais. Non se poden queimar mobles con barnices e demais. Non utilizar acelerantes e facelo nun sitio que este alonxado de fontes combustibles e, suficientemente desbrozado ao redor para que non poida iniciarse un incendio, aínda que sea, sin intención. Lembran tamén que as queimas hai que facelas durante o día, nin antes do amencer, nin despois do solpor, para que os servizos de emerxencia poidan detectar un posible incendio. Apuntan, ademais, que compre ter preto unha fonte de auga, como unha mangueira ou un extintor, por se un golpe de vento fixera escapar o lume. Aquí non facemos queimas porque hai varios chavales que se dedican ao desbroce, entón a xente prefere desbrozar e non arriesgamos coas queimas. Hai que comunicalas días antes de facelas para que as autoridades forestais teñan constancia de que se vai producir unha queima e non dea lugar a falsas alarmas. Habitualmente limpamos todas as fincas que temos que limpar, que están cerca de casas ou naves ou eso, nós limpamos todos os anos. E despois facedes queima, pedides permiso para queimar? Sí. Claro, hai que pedir permiso, senón venimos o Guardia Civil e empaquétanos. Eu sempre pido permiso, senón hai que pedirlo porque é obrigatorio. E, por suposto, non porse nunca en perigo. No caso de que o lume se descontrolara, chamar inmediatamente o 112 ou o 085. Nas últimas horas producíronse asolagamentos importantes en varias zonas de Betanzos por mor do desbordamento dos ríos Mendo e Mandeo. Reyes, cal é a situación hoxe aí? Pois nestes momentos, coa baixada da marea, a situación normalizouse, malia que non se sabe por canto tempo, porque contra as 4:30 desta tarde volve a haber preamar. E aquí en Betanzos teñen xa o corazón nun puño. Unha das zonas máis prexudicadas foi esta da Ribeira. Aquí os veciños contábannos que a auga chegou ás portas dos baixos destes edificios que están detrás de min. Outra das zonas prexudicadas foi a do Porto. Ali esta mañá un ximnasio xa non puido abrir as súas portas en un taller para poder comezar a traballar. Tiveron primeiro que achicar toda a auga que tiña no interior. Completamente anegado atopou Diego o seu taller esta mañá contra as 7 cando se dispuña a comezar a xornada. Sube el agua, la marea y entonces nos anega el taller y no podemos trabajar. Tenemos que estar baldeando seguido el agua y es imposible trabajar. Un gimnasio que creo que tuvieron que cerrar porque era imposible trabajar en él. Dar clases ni nada, no pudieron, tuvieron que parar la actividad. En la zona toda esta siempre pasa lo mismo. Fala desta zona do Porto, pero tamén se produciron asolagamentos noutros lugares do casco urbano, como no Parque do Pasatempo ou na Ribeira. Aquí se ven moito arriba, a casa está posta en postes de non sei que, de eucalipto, hai moitos anos. Entonces, claro, filtra. Llegamos bien al grupo 2 y al 1. El 1 sí que fue más afectado esta vez. No llega a entrar porque, bueno, se levantaron los edificios. É Pontevella. Ali no parque aquel estaba a tope de agua. É que a primeira hora da tarde deste mércores o nivel dos ríos Mendo e Mandeo volveu ser dos máis altos do ano, provocando importantes asolagamentos. Ayer tamén choveu e influye moito tamén. O chover para que se bote fora. Moita chuvia e baixaba moita agua polo río e a máquina non daba chupado. Aparte que hai algunhas filtracións por desagües e por... Ese é o problema. Coa baixada da marea, a situación foise normalizando, porén, contra as 4:30 desta tarde volve a haber preamar e os betanceiros xa extreman as precaucións. A xente o que máis fan é o parque prácticamente sin coches. Sempre hai algún que se mete porque se non entra agua no coche. E pois a xente o que fai é mirar de pasar por outro lado. As 4:30 volverá a ser outra vez un lío. Volverá a botarse fora, o máis seguro. Nosotros nos salvamos un poquito porque trabajamos hasta las 3, pero la gente que tenga por aquí un negocio no sé cómo le irá. As chuvias dos últimos días afectaron tamén de xeito importante en Fisterra. Ata 4 rochos en diferentes puntos do concello anegáronse e os bombeiros tiveron que colaborar cos veciños nas tarefas de retirada da auga. O temporal de vento e choiva provocou diversas incidencias na Costa da Morte. Unha das localidades máis afectadas foi Fisterra, onde a auga anegou varios garaxes. Na zona do Sardiñeiro, un rocho comunitario asolagouse 4 coches e varios rochos quedaron afectados. Na propia vila de Fisterra, outro garaxe dunha vivenda da Rúa da Potiña anegouse tamén acadando auga a altura dun metro.
Afortunadamente, en ningún dos casos houbo que lamentar danos persoais e os equipos de emerxencias traballaron cos veciños para achicar a auga acumulada no interior. Botamos todo o día achicando auga, colaborando cos veciños en diferentes baixos, tanto ali na entrada de Fisterra como no lugar de Sardiñeiro. Eran baixos de grandes edificios e todos tiñan unha cantidade de auga bastante grande. O temporal tivo tamén consecuencias en varios puntos do municipio onde estiveron sen suministración eléctrica durante varias horas. Os veciños denuncian que se trata dun problema habitual e non puntual por este temporal, din que ocorre dende hai moitos anos cando chega o mal tempo e exixen unha solución urxente e definitiva. Aínda que o volante sempre hai que extremar a precaución, en caso de chuvia a nosa atención debe ser aínda maior. É importante non esquecer algunhas normas para conducir nestas circunstancias e manter a punto o noso vehículo. Por iso, hoxe buscamos o consello dos expertos. Cando a estrada está mollada, cando caen as primeras gotas, esa mezcla ca terra, co aceite dos vehículos, fai unha película moi deslizante e aí hai que ir moito máis despacio. A distancia de frenado pode aumentar hasta o doble nestas situacións, entón hai que ter moito cuidado coa distancia de seguridade, co estado dos neumáticos e das luces, tan importante que nos vexan como vernos. conducir sen estrés e con paciencia é clave. Outro problema que temos, saímos sempre a mesma hora da casa para o traballo, sen ter en conta pois que cando chove moitos usuarios que van en motocicleta ou en bicicleta pois deixan ese vehículo e collen o coche, entón suele haber máis tráfico, un tráfico máis lento e máis dificultoso porque non se ve tan ben e os tempos que necesitamos para chegar a casa ou ao traballo non van a ser os mesmos. Importante tamén o mantemento dos dispositivos de limpeza. Despois do verán de estar ao sol dándolles no plástico, pois cuartéanse e deixan algúns canais de auga que non nos permiten ver ben. Entón é importante revisalos agora. Hai algúns produtos que se poden poñer no parabrisas para que a auga ao caer resbale e non quede tanto no vidrio, e o aire acondicionado fundamental para ter o parabrisas ben desempañado. En caso de ter problemas, ser conscientes de que hai axudas, pero nunca baixar a garda. Saber con que coche estamos traballando. Normalmente os coches que traballamos agora pois teñen ABS, control de estabilidade. Que ventaxa teñen? Pois que cando ti frenas a fondo non queda a roda bloqueada e iso te permite poder xirar mentras estás frenando a fondo. Aquí en Galicia, comparado co resto de España, somos moi bons conductores e mollado porque estamos moitos días ao final do ano conducindo nestas situacións. Aún así, hai máis accidentes cando chove que cando está o asfalto seco. Nestes tempos que vivimos, en que moitos xa non usan reloxo, en que hai grandes avances para predicir a meteoroloxía, en Cangas queren conservar o seu quiosco meteorolóxico. Único en España, o reloxo de 4 caras está sobre un pequeno templete e ten catavento, anemómetro, barómetro e, por suposto, termómetro. A principios do século XX, varios naufraxios deixaron conmocionado Cangas. Foi entón cando o capitán do Porto da Vila decidiu que se tiña que construir un quiosco meteorolóxico para predicir os temporais e coñecer o estado da mar. O quiosco inicial foi sufragado por suscripción popular e custou 2.800 pesetas de 1907. É único en España. Un anemómetro, un termómetro, un barómetro e un medidor de velocidade de vento. Un catavento, non? Unha beleza. Sí. O primitivo quedou estragado pola ferruxe e un grupo de cangueses fixo esta reprodución que se colocou en 1991. Un daqueles homes está preocupado por esta obra xa que o catavento se estragou e o quiosco precisa mantemento para non rematar estragado pola ferruxe e a acción do vento mareiro. No, funciona todo menos a veleta e o ácido que ten. Que a veleta sería fácil de arranxar. Eso de pasa nada, iso se fai con 4 calderillas. 2 anos ou menos, tal como vai chovendo como está, se mete a agua por aí, entonces vai collendo máis óxido e vai se podrindo. A Antonio dalle pena que o reloxo sexa máis coñecido e valorado fora de Galicia que aquí.
Aquí no verano ven cantidad de xente e ven a preguntar onde está o famoso reloj da Alameda. O sea, que é famoso en toda España, porque eu miro xente que ven aquí e que está quitándolle fotos e o levan por aí. Antonio coida que o amaño do quiosco meteorolóxico non custaría máis de 6.000 euros e que a peza ben o merece, xa que é un gran referente de Cangas dos vellos tempos e dos novos tamén.